Ola, son Samuel, de primeiro SOA, e neste proxecto o que imos intentar é xerminar unhas castañas e unhas landras para poder obter un castiñeiro e uns carballos. Coas landras, o primeiro que facemos é limalas un pouco para que axudar a abrilas. No caso das castañas, o primer paso é metelas en auga durante un día. Ora collemos as landras que pasaron as 24 horas na auga e colocámolas neste papel absorbente. Unha vez colocadas, collemos outro papel absorbente, mollámolo e colocámoslo por riba. Colocámoslo por riba, damos a volta e humedecemos tamén este papel. Ahora pechámolo e aproximadamente cada 2 días revisamos para ver como está. As castañas temos que collelas despois de que pasaran na auga 24 horas e cortarlle este rabiño de aquí. E ahora que axuda da uña ir abrindolle un poquinho máis. Unha vez que as castañas medias abertas, temos que pola parte plana plantalas máis ou menos pola mitade, nunha terra de substrato. Agora pomoslle un papel absorbente e mollamos para simular que as follas do monte estás tapando e mollalo para que se humedezca. Despois de varias semanas humedecendo as landras, vamos ver como están. Temos algunha xa xerminada. Despois de 10 días, así é como van as nosas landras. Vamos a escoller estas dúas para plantar na terra, xa que teñen raíces na raíz principal. O primeiro que temos que facer para plantar é facer un burato que chegue máis ou menos a mitad da maceta e meter a landra ca raíz cara abaixo. Despois tapámolo con moito cuidado e deixámolo así. A continuación teremos que regalo. Xa pasou un tempiño e así están as nosas castañas e landras. Aquí temos unha landra que xa xerminou e vai bastante ben e aquí unha castaña. Estas dúas castañas non foron alá e aquí temos dúas landras que ainda a ver se sale algo. Despois de aproximadamente un mes e medio, así é como están as nosas árbores. Este é o castiñeiro que empezou a nacer antes, entón está máis grande. Estos 3 carballos empezaron a nacer máis tarde, entón ainda non están tan grandes. Agora que as árbores xa están suficientemente crecidas, ímolas plantar. Imos empezar plantando o castiñeiro. Bueno, ahora imos proceder co carballo. Imos facer igual que antes. Primeiro burato. Bueno, ahora xa está todo plantado e só temos que esperar a que crezcan. Espero que vos gustase. Chao!